Ola, eu son Mara. E eu, Carmen. Eu, Sergio. Vamos a facer unha demostración da propiedade conmutativa da multiplicación con garbanzos. Vou facer 5 montóns de 3 garbanzos. Teño feitos os 5 montóns de 3 garbanzos. E son 15 garbanzos. Agora vou a facer 3 montóns de 5 garbanzos. Xa teño feitos os 3 montóns de 5 garbanzos, que me siguen dando 15 garbanzos. Agora Carmen vai facelo con 18 garbanzos. Vou a facer 9 grupos de 2 garbanzos. Xa teño feito os 9 grupos de 2 garbanzos, que son 18 garbanzos. E agora vou a facer 2 grupos de 9 garbanzos. Xa están feitos os 2 grupos de 9 garbanzos, que son en total 18 garbanzos. Da igual en que orden multiplicas, que sempre che vai a dar o mesmo resultado. Por iso non fai falta aprender todas as táboas. Só a metade.